Ricardito, porque estivemos aí uns días na súa horta, en Merza, e a verdade é que nos encantou que este rapaz que está agora coa súa nai, con Paula, moi boa tarde os dous. Hola Ricardo, hola Paula, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Como estás? Hola, Ricardito, chámate Ricardito, verdade? Sí. Sí, señor, aí estás. Moi fan, por certo, do Nimbacarin Boy, que xa non o confesou, moi fan do concurso. É do Celta, que leva a camiseta do Celta, e o tes, E do Celta, sí, señor. Está contento que van para Europa, Díxome que era de Iago Aspas, verdad, Ricardo? Sí. Sí, moi ben. Maravilla. Pois recordamos que Ricardito vai facer 9 anos esta semana, o 21 de xuño. Va estar de cumple. Sí. Que maravilla. Pero é todo un experto na horta. Que nos traes hoxe? Unha sandía Explícanos ben, porque non sabemos nada do Ni que idea. é. Que é unha sandía? Onde está a sandía? aquí. E por que sabes que é unha sandía? Esta é unha sandía? Ah, sí, sí. Esta? Esta? Esta é a sandía? Sí. E a sandía onde nace? Pois aquí. Ah, aquí das flores. A ti gusta che sandía? Sí. Se non é que non, tú di que non, Vale, unha sandía. Que máis temos por aí? Pimiento. Este é o pimento. Sí. Verde ou vermello? Verde. Pimento. Do verde. Vale, que máis temos? Tomate de Santiago. Este? Sí. Este é tomate de Santiago? O tomate, pode ser o tomate negro de Santiago. Sí. Ese gustache moito a ti. A mí me gusta. Non che gusta o tomate? O tomate non comas, que son pos cochos. Que vai comer o tomate? Como vai, Non comas que tomate. vai, Ricardo, non comas tomate. Tú, amendo chocolate, vai andar comendo tomate. No, pero gustache para cultivalo, non? Por qué? Porque meu pai come a miña nai. Ah, porque gusta ya ser pais. Claro, fantástico. Pero conoces, Pablo, conoces así que tipo de tomate é que a planta xa? No, cando compramos é onde pon. Claro, porque así na planta, eu vexo, non, é Son igual. todos iguales. Son todos iguales, non? Todos os tomates. Vale. Fantástico. Que máis? Que máis temos, Ricardo? Unha A ver. berenxena. Este é berenxena. A berenxena sí que che gusta, Non joes nin a ti nin a naide, que vai gustar a berenxena, non lle gusta a naide. Ah, pero ollo, que creo que lle gusta algo que a ti non che gusta nada. Ah, sí? A Creo ver, que sí. ver. Dillo aí, ti, Ricardito. Que che O gusta? brócoli. O brócoli. Encanta. Pero o brócoli cómese. Sí. Quen che dixo iso? Seguro? Sí. Pero crudo ou cocido? Sí. Hai que cocelo. É que a miña filla, cando era pequeno, non lle gustaba, e sabes como lle chamaba? Arbolitos. Dicíame, papá, como se poden comer arbolitos? Non me parece normal sentido. comer arbolitos, pequeno. Pero está bon, verdad, o brócoli, gustache? Sí, vale. Que maravilla. Oye, claro, chámanos a atención que Ricardo, con aínda non ten os 9 anos, pois que tiña esta paixón, ten a horta ben cuidada, habíamoslo traballando antes. Ti de onde recollestes o teu gusto por traballar na horta? Quen foi que che ensinou? O avó. O teu avó? Sí. Pois se babo. E como foi eso, lo? Iba sempre con el, o que? Viña do colexio e cando viñan do colexio empezaban a falar porque meu pai traía cousas para plantar na horta, nós non tiñamos nada disto na casa. Xa, e colleu pequeno, cantos anos tiña el? 5. 5 anos. Non, Ricardo? Toma. E gustaba ir co abuelo, claro, a plantar. Sí. E de repente temos unha horta na casa. Guisante de lágrima, que tes? Oh, Carai. guisante de lágrima. Ese vale plata, Ese é Sí. caro, Xa os comeu outro día. Sí, ese está rico tamén, verdad? Que trouxeches aí? Eran unhas lechugas e tomates cherries que Pero collín. estes son da tua horta? Sí. Sí. Ah, son vos, Para. Teñen moi boa pinta, Mira, para aquí, vai Cando tomate escolliches? cherry bueno, Hasta lunes. Mira, Que pintaza, Estes gustanche, estes tampouco. Un pouco. Vamos, hai que comelos, pero estes son vos, Maravilla. E non só traballa na horta, senón que subes vídeos ás redes sociais, non? Para que vexan como traballas e para que aprenda a xente tamén. Quen che grava os vídeos? Mamá. A mamá. E os vídeos hai que repetilos ou eso vai á primeira? Vai a primeira. Sí. Non repetimos nada, Pero se porque non ves que hai algún entendo. fallo ou algo, non. Damos igual. Poñemos o que Bueno, se... que é gracia tamén, non? Claro. De que saia realmente natural, claro que sí. Que maravilla, pois aquí nos todos uns bacais maravillosos que ben cuidado ten todo. Non sei, Ricardito, ti a que te queres dedicar de maior? A ter vacas. Ter vacas. Pero, gandeiro. Sí. E non sería mellor xogador do Celta? Pregunto eu, Un pouco. Bueno, poden ser as dúas cousas, non? Tamén, non hai que ser unha cousa, nada máis. Gustan as vacas, entón? Sí. Vale. Ti tes animais xa? Tedes animais na casa? Temos... Que temos? Galiñas, quicos, faisás, polos, quicos, quicas, pitiños, palomas, Carai. Pois tedes unha granja? Críalos, que lle fazas para os huevos. críos. Sí. Crías, E como? chocos. Os ovos de que? Das palomas? Das galiñas ás Das galiñas, palomas. sí. Chocas e salen outros pitiños, deses pitiños pequeniños. Sí. Ah, son simpáticos eses, verdad? Os pequeniños. Cantos Iso tesme tes? que ensinar a facelo, que eu ainda non fun capaz No, de é verdad. que chocaran. Ben,
El a min dixérame que quería ser de maior, quería se dedicar ao campo, quería ser gandeiro e que che gustaban os tractores. Claro, se vas ter vacas, tens que ter tractor. A ti gustanche moito os tractores? Sí. Sí, pero moito, moito, moito. Por que, Dille? Bastante. E Por qué? Pero por qué? Por que che gustan os tractores? Porque o meu pai ten un taller que fai as grúas e subirme auto. O sea, o meu padriño ten 2 tractores. Teu padriño ten os tractores? Vos, grandes? Sí. De que marca son? Un John Deere e Un John Deere? Oh, cuidado. outro un Chipín. Un chipín. Un chipín, moi ben. A ti cal é o que máis che gusta? E o... Barreiros. Ah, no, pero era ese, ¿no? O Barreiros? Sí. Sí, señor, tira para casa, camiseta do Celta o Barreiros. Sí. Temos unha sorpresa para ti, Ricardito. Por favor, que entre a sorpresa para este crack. Atento aí. Que ben sali no tractor, non? Toma. Qué maravilla, ¿eh? Pero non é calquera tractor Barreiros. Este é un clásico, ¿eh? ¡Opala! Ahí ven Sali con el aplauso para Sali. Vindemos con nos por aquí. Paula, Ricardito, vinde con nos. Ven por aquí, Ricardo. Libras. Sí que libra. Toma, menuda xoia, ¿eh? Ahí estaría Ben Sali. Ahí estaría de maravilla. Apaga aí o motor. Otro aplauso para Sali. Qué Moi maravilla. ben, Xavi. Anda ben, No. Ricardito, aí tes unha xoia, este debe ser un Barreiros do ano 78. Que che parece? Ben, Queres subir? Ainda non naceras tú. O 78. Ah, que non? nah. Súbete aí o tractor. Que tal, Sali? Anda ben, o tractor Anda, non? de maravilla, está unha reliquia, Anda moi pero bueno, ben. podía estar algo máis limpo, ¿eh? Te lo dijo tamén. Sí, Se non- non dijo revento. No, está xa oxidado, Está moitos anos, Aí está. De que ano é isto, Ricardito? Ti sabes? 78. 78. Do 78, mira. 78, Ai, mi madre. Pero tú sabes... Casi eu non nacera. Pero tú, Ricardito, tes esta historia de... Espera, que me quedou. Para. Que che quedou? Que lle quedou? É que eu ando na pala, pero de tacón non suelo ir a escavadora bueno, de vale. tacóns. Son cosas que pasan. Digo, Ricardito, tú ves un tractor y sabes qué modelo é todo. Sí. Pero calquera. Calquera tractor? No. Ajún, Estos barreiros, estos son bonitos, sí. ¿Verdad? Pero se os pintara mellor. Sí, señor. Bueno, pois non sei se montaras unha vez nun Barreiros do 78. Montaras unha vez. Sí. Ala. Pero hai que montar quieto, non se pode andar neles hasta Claro. que cumplas... Non sei, Bueno, a mí non me dixas nada. para que idade se pode... Que a maioría de edad co carné de primeira. O sea, non se pode aos 16 ir no tractor tampouco. Eu empecé Digo dentro da finca, non digo pola carretera. Sí, no, dentro da finca supoño que, a ver, sempre vigilando unha persona maior e todo, pero bueno, hoxe isto é moi complicado, A min sempre me gustaba levar nenos na excavadora, porque ademais chama sí. a atención e todo, e hoxe é un tema moi, moi... Sí. No, ainda vimos aí uns días atrás, vimos un accidente que tivo que ser rescatado un neno precisamente por andar co tractor co Dame un moita pena, responsable como dame el. moita pena, porque realmente é unha forma de iniciar aos nenos, porque Sí, pero- eu con Ricardito estou flipada, de verdade, enhorabuena a súa nai, a seu pai, aos abuelos, porque isto ahora non se ve. E isto é moi interesante, é moi importante. Que, a ver, que un neno pequeno sepa que lle gusta a horta, Home, que lle claro. gusta... É que senón, as leitugas No. onde as vamos quitar? No, Os é que tomates agora para comer, non claro. nacen no teléfono, algún pensa que van salir do teléfono, pero o Efectivamente. teléfono non sale. Mira que ben estás aí, Ricardo. Gusta, che? Temos que facerlle unha foto despois para que a teña aquí no, Hombre. Claro que sí. no tractor. Quedache Pero ben, xa un minuto. Sí, señor. Así que non- Facemos unha foto a Ricardito. Ois, un aplauso grande para Ricardito, para Sali tamén, que colaborou para esta sorpresa. Grazas, Paula. Xoga aí, tío. Ricardito, Sali, vamos a falarla con vos. A ver quen nos queda para axudarnos nin vaca nin boi, porque Ricardito tamén é moi fan do programa. Vale, perfecto. Facemos